Un día calquera no Vista Alegre, Clara, Juan, Lola e Xavi agardan pola profe. Tamén María, Martina, Toni e Ana. xa na aula escoitan un forte estrondo fora. O cole estás inundando. La agua está chea de lixo. Amigas, al transformarse son María e transfórmame en Volvo Santaría. Chámame Martina, son arcoíris. Soy Toni e me convierto en Superflash. Eu, Ana, e transfórmome en niebla. Burela precisa dos seus superhéroes e heroínas. Son Clara e convírtome en superestrela. Chámame Juan e son Señor Super Tortilla. Eu son Lola, transfórmome en Capitana Corazón. Eu Xavi son Superdino. Bomba Saltarina comeza a axudar cos seus superpoderes. Atraparei as nenas e aos nenos nas pompas para que podan respirar. Arcoíris tamén bota unha man. Tranquilizarei os nenos e as nenas. O meu láser da felicidade. Niebla e Superestrela planean como solucionar a inundación. Usemos os nosos poderes. Imos aló. Convertirei a agua en néboa. ¡Listo! Subirei a negocio para que podamos ver. Ven, xa podemos liberar as nenos das pompas. Superflash e Superdino agora xa poden usar os seus superpoderes. Usamos a nosa velocidade para xuntar todo o lixo. Imos aló. A ola correndo ao vertedoiro. Pero Capitana Corazón ten outra idea. De iso, rapaces. Debemos separar la basura. Non hai que contaminar, hai que reciclar. Todos os superheróis e heroínas xunto cos nenos e nenas do cole colaboran na selección do lixo. Isto ao colector amarelo. Onde irán las latas? O papel al colector azul. Con todo o cole limpo e seco, o señor Supertortilla ten unha boa idea. Fai unha tortilla gigante para repoñer forzas. E ao rematar a celebración, Somos os Vengadores e vimos para darvos os parabéns. Estamos orgullosos e orgullosas de vós.